Aquí no, aquí no. Ah, no, en esta, ahí, si quieres. En estas dos no, por favor. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Moitísimas grazas por estar hoxe aquí. Sabemos que onte foi unha xornada longa, precedida de moitas de traballo, pero valeron a pena e hoxe podemos celebrar a primeira maioría absoluta de Alfonso Rueda. Presidente Feijóo, gracias por acompañarnos ao longo desta campaña, de toda a campaña onde se comprobou que ti si eres un activo, e tamén por estar hoxe con nós neste día tan importante para todos nós, para o Partido Popular de Galicia e tamén para Galicia. E tamén me gustaría agradecer o traballo do presidente de honra, o presidente Rajoy, co que compartín moitas xornadas de traballo, pero tamén todo o cariño merecido que lle ten a xente nas rúas. E hoxe tamén quero dar as grazas aos xerentes provinciais, aos presidentes provinciais, Diego, Elena, Luis, Lugués, por axudarme e acompañarme nesta tarefa tan importante e por contribuir a que esta campaña fose tan, tan, tan exitosa. Tamén quero agradecer ao equipo redactor do programa electoral, liderado por Valentín García. E que comezará a ser unha realidade moi, moi pronto, porque os galegos e galegas lle deron a súa confianza e xa que temos un goberno liderado por Alfonso Rueda e un goberno unido e único, pois ao día seguinte xa podemos poñer en marcha todas e cada unha desas propostas que levábamos no programa electoral. Non me quero esquecer de todos os alcaldes, portavoces, concelleiros, concelleiras, candidaturas das catro provincias, persoal das diferentes sedes locais, provinciais, da sede autonómica, que tanto, tanto tedes traballado nos últimos tempos. E, por suposto, a toda a militancia do Partido Popular de Galicia, porque é absolutamente infatigable. Presidente Rueda, gracias pola túa confianza depositada en min para dirixir esta campaña con todo o equipo que ti ben sabes que me acompañou todo o tempo. Espero haber cumplido as expectativas e hoxe é unha realidade que ti eres o presidente de todos os galegos. Gracias, presidente. Bueno, conseguimos unha maioría absoluta respaldada por máis de 700.000 galegos e galegas que volveron a confiar no Partido Popular de Galicia. 73.000 papeletas máis ao Partido Popular de Galicia que no ano 2020. Medio millón de votos máis que o Partido Socialista. Máis votos que o BNG e o PSOE xuntos. E gañamos en 295 dos 313 concellos. Enhoraboa a todos. Coa túa primeira maioría absoluta, presidente, hoxe xa é indiscutible que estamos na era Rueda, despois dun congreso exemplar para sustituír ao primeiro militante de Galicia e tras 2 anos de magnífico goberno. Logramos unha victoria inapelable tras unha campaña ilusionante chea de propostas e de mobilización frente a outros que quixeron embarrala dende antes aínda de empezar. Tentaron facer da crise dos pellets. Un novo Prestige, pero non foron capaces de enganar aos galegos e ás galegas. Tentaron nacionalizar a campaña ao tempo que nos acusaban a nós de nacionalizala, pero non foron quen de enganar aos galegos. Tentaron ocultar e agochar as siglas e radicalismos, mesmo rexeitando o que ía no seu propio programa e negando ser aliados daqueles cos que se presentaban xuntos ás eleccións pero tampouco nisto conseguiron enganar aos galegos. Fixeron todo o posible por intentar embarrar a campaña e agora xa empezan a tentar embarrar o resultado electoral. Pois unha vez máis non van a enganar aos galegos. Non van a ser quen de empañar unha victoria histórica do Partido Popular de Galicia da que podemos sentirnos orgullosos. Nin saben gañar, nin saben perder, nin son capaces de entender Galicia e os galegos. E así van seguir moito tempo na oposición. Os galegos volveron confiar na Galicia que funciona e agora debemos traballar para non defraudar e facer que Galicia avance da man dun goberno estable, con sentidiño e dirixido por Alfonso Rueda. Galicia Rueda, presidente. Moitas gracias. Gracias. Moitas gracias. Beso. Benvido, presidente. Benvido. Gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, boas tardes. Boas tardes. Bueno, ahora cando remate esta xunta directiva espero ter ocasión de poder saudar e agradecer persoalmente aos que estades aquí e que non o puden facer no día de onte, a pesar de que vexo a moita xente que estuvo onte aquí presidente dunha celebración fantástica. Vexo que a xente ten potencia de recuperación, a pesar de que, parafraseando a Mariano Rajoy, eu diría que hai gente que estuvo aquí, pero parece que nunca estuvo aquí, a pesar de haber estado aquí. Por lo tanto, noraboa, porque tedes todos moi boas caras. Tedes todos moi boas caras, sinceramente, non me extraña, porque temos moitas cousas que celebrar. Eu, esta intervención, a primeira despois da que fixen onte, aquí nada máis coñecer o resultado electoral sobre as 11, 11:30 da noite, vai ser, como todo mundo se pode imaginar, sobre todo de agradecementos, porque eu teño moitísimo, moitísimo que agradecer. Fíxeno durante a campaña, porque eu decía, moitos dos que estades aquí, ou todos estivestes nos actos electorais, donde eu decía que necesitábamos ese arrope, sentir esa movilización, era fundamental, fundamental. E, polo tanto, como é certo que a houbo moitísima, agora chega o momento de facer ese balance e agradecerla de verdade, empezando polos máis de 10.000 apoderados e interventores que se di pronto que onte estuveron nas mesas electorais desde o principio hasta o final. Moitísimas gracias a todos. Gracias, gracias a todos eses afiliados e afiliadas que se movilizaron como nunca, cando máis falta facía esa forza imparable da que falan os medios de comunicación, da que falan os partidos de oposición que nunca entenden por que perden, e sempre perden, e dicen, no, é que o problema, a culpa, como se fora unha culpa, a ten a maquinaria electoral do PP, que está xente moi motivada. E pois sí, estábamos moi motivados e por eso gañamos. Efectivamente, esa foi a razón. Gracias aos alcaldes e aos portavoces, que sodes os capitanes de todo isto. Se non vos viran a vós motivados, sería moi difícil ou imposible, e estuvestes o máximo. Eu sei perfectamente que traballasteis como mínimo como se foran as eleccións municipais e en todos os casos creo que todavía máis. Polo tanto, moitísimas gracias porque non había outra maneira de facelo. Gracias aos candidatos e ás candidatas, os que agora mesmo son diputados electos e os que o serán, porque xa sabedes que somos de listas amplias, e listas donde moitísima xente acaba tendo unha oportunidade. Eso era un compromiso que eu penso cumplir. Gracias, por suposto, ao meu equipo, os que coñecedes máis porque me acompañan máis aos sitios, os que coñecedes menos porque se quedan un pouco máis na retaguardia para que todo funcione, e para que todo vaya ben e para que non cometamos fallos, eu cometa os menos fallos posibles. A verdade é que me aturaron máis que nunca nesta campaña que vos podedes imaginar. Toda esa tranquilidade que eu intentaba transmitir era porque con quen desafogaba era con eles. Eu tamén os tuve que aguantar eles algunha vez, porque aquí todos, pero sin ningunha duda, con moitísima diferencia, eles me aguantaron a mí e lles dou as gracias porque sin eles sería imposible. Un aplauso para o meu equipo, do cual me sinto moi orgulloso, e eles e elas saben quenes son. Gracias. Gracias aos catro presidentes provinciais, a Elena, a Diego, a Lugués e a Luis Menor. Gracias porque tamén tiveron que aguantar o seu nesta campaña, tamén tiveron que aguantar as presións, a exixencia de traballo cando xa estaban traballando a tope, esa sensación certa de que se as cousas hubieran salido mal, os culpables hubieran sido eles, pero como saliron moi ben, eles son os que teñen todo o mérito do mundo e, polo tanto, moitísimas gracias de verdade. E o digo eu que fun presidente provincial e por eso digo isto que estou dicindo. Gracias, por suposto, teño que dicilo, logo falarei un pouco máis, gracias a esta oposición que tivemos en campaña, con todos os respetos. Gracias por, non gracias, pero alá eles, pero ese empeño en ter unha soberbia que a veces non sabíamos de onde salía. E non é o momento de facer ese balance, pero teño que dicilo, porque cando non se expliquen cal era a enorme motivación de tantos e tantos miles de persoas que traballastes como unha sola persoa, como unha sola dirección para conseguir este éxito, se debeu a moitísimas razóns. A primeira, querer facer cousas por Galicia. A segunda, empusar este proxecto no que creíades todos. Pero a terceira, non sei se a terceira, pero está na lista, ese desprecio e ese menosprecio inxusto que moitas veces sentimos e non tiña razón. Polo tanto, gracias por sobreponerse a todo iso. Gracias á directora de campaña. Nada sinxelo ese posto. Seino eu que me tocou dirixir as dúas primeiras do presidente Feijóo, sabe o Miguel Tellado que lle tocou as dúas seguintes e a partir de ahora tamén o sabe Paula Prado. Supoño que botaría moitas broncas. Supoño que algunha veces tería razón e outras probablemente non tanta. Pero supoño, máis ben estou seguro que todo o mundo sabe, que o facía por conseguir o que ao final conseguimos. Polo tanto, un director, unha directora de campaña é fundamental e se as cousas salen ben como saliron, gran parte do mérito é dela. Polo tanto, moitísimas gracias, Paula, por todo ese traballo. Gracias a todos los parlamentarios, parlamentarias que nos apoyasteis desde o Parlamento Nacional, a todos los diputados provinciales, diputacións, a todo o mundo que traballou cada un na súa esfera para poder conseguilo. E gracias a dous militantes moi significados. Un hoxe está aquí, e eu lle agradezo moitísimo, e outro pois non está aquí, onte falei con el pola noite e se vos podedes imaginar que estaba encantado. Fixo exactamente a campaña que lle pedimos. Estuvo nos sitios onde decidiu a directora de campaña que tiña que estar e donde el, ademais, estaba encantado de estar. Disfrutou todos os días que estuvo aquí, deixou unha pegada enorme. En Poio tuvo un pequeno susto que hasta el, coa súa ironía, foi capaz de transformarlo en algo gracioso. Está aí o alcalde de Poio, que é un dos sospeitosos de que se caera a silla de Mariano Rajoy, pero ao final conseguiu facer unha gran campaña. Gracias a Mariano Rajoy por estar acompañándonos dende o principio. E deixo para o final a quen foi protagonista das catro victorias anteriores, a quen entendeu dende o principio que tiña un papel fundamental. Decíamos tamén dende o principio, hai xente que suma, vaya donde vaya en Galicia, e por iso necesitamos. E hai outros que restan, vayan donde vayan en Galicia, e por eso non entendo como outros os necesitan. Ao final, o resultado nos deu a razón e unha das pezas fundamentales foi Alberto Núñez Feijóo. Por lo tanto, gracias, Alberto. Esta victoria tamén é túa por moitísimas razóns. Gracias, Alberto. E xa verás o que te decimos sempre, máis pronto que tarde, cando sexas presidente de España, Galicia volverá a ser unha peza decisiva con apoio enorme. Moitísimas gracias por estar aquí hoxe e por todo o traballo inmenso que fixo na campaña. Moitísimas gracias, Alberto. E gracias á miña familia, os o dixe moitísimas veces, tuvo un pouco máis de protagonismo nesta campaña que noutras, lles costou moitísimo, pois podedes imaxinar, por lo tanto, eu lle dou todo o mérito que ten, non é nada fácil que den ese paso adiante, o deron por min, eu lle agradezo moitísimo, gracias a meu pai, este onde este, que sempre me dixo, como sabedes, non te metas. Sempre me decía, non se te ocurra meterte en política. Pero se hubiera podido completar o pensamiento, diría, pero si te metes, polo menos intenta quedar ben. Polo tanto, supoño que estará hoxe moi orgulloso, moi orgulloso. E, en definitiva, gracias aos máis de 700.000 galegos que onte nos deron a súa confianza. A todos nós, ás catro candidaturas, a toda a xente que remaba, que estaba de remando, para primeiro pedir esa confianza con humildade, sin soberbias, sin poñernos nerviosos, a pesar de que intentaron poñernos nerviosos dende moitísimos sitios en moitísimas ocasións. Eu sei que me toca gobernar para eles sin ningunha dúbida. Alégrome moitísimo de que onte se desmentira un deses grandes mitos que lle gustan moito á esquerda. No, é que se a xente participa, sempre gañamos nós. No, se a xente participa, decide en libertad. Onte participou máis xente que nunca e en libertad decidiu apoiar masivamente o Partido Popular. Polo tanto, mito caído como non podía ser de outra maneira. Coa mobilización máis alta da historia das eleccións conseguimos unha victoria contundente. Polo tanto, ao final, Galicia, que ten tanto sentidiño, participou como nunca e votou como sempre. E toda a nosa xente saíu ás urnas a votar con ilusión, con orgullo, o que estábamos pedindo durante a campaña. Non había nada de que ocultarse, non había nada de que avergonzarse, sino todo o contrario. Un balance de todos estes anos, dos gobernos de Alberto, destes dous últimos anos, para explicarlle á xente e para ter argumentos de sobra para pedir outra vez apoio. Eu sei que o apoio de onte supón unha responsabilidade enorme. A supón dende o primeiro momento. E o apoio de onte respondeu a que Galicia tiña que escoller entre dous camiños. Entre o camiño des moitas mentiras que se intentaron contar e o camiño da verdade. Eu dixe moitas veces en campaña que o valor da palabra, tan devaluado para os partidos de esquerda en política e para todo en xeral, é fundamental. Polo tanto, agora con este apoio, co encargo de gobernar que xa sei que imos ter, eu digo que manter a palabra, cumprir o prometido, será o elemento fundamental de todo o que faga eu sen ningunha dúbida. E conseguimos superar tamén ese intento de separarnos, de levantar eses muros entre os galegos bos e os galegos malos. Inda seguían teimando algunhas candidatas esta mañán con iso. No, isto non vai diso. As eleccións, a xente xa falou. Non se levantou ningún muro, afortunadamente. A pesar de que probablemente lles hubiera gustado, a pesar de que probablemente esa era a estratexia. Pero visto o que a xente votou en liberdade, con tranquilidade e con sentidiño, eu vos digo que agora máis que nunca me sinto na obriga de gobernar para todos os máis de 700.000 que me votaron e tamén os que non. Gobernarei para todos dende o primeiro momento e sen ningunha dúbida. E eses intentos de manipular que tanto dano fixeron en algún momento, non a nós, Que ese era o cometido principal. Dañaron cousas moi importantes que estamos ahora intentando recuperar, empezando por ese prestixio da xente do mar, do seu traballo, do froito do seu traballo, que afortunadamente estamos recuperando rapidamente da man deles e apoiándoles en todo. Ese concepto que os galegos calan á primeira, de querer facer dano simplemente por obter rédito electoral, eso non funcionou nin funcionará. Eses ataques continuos, esas euforias antes de gañar nada, como se xa se tivera gañado todo, se demostrou que non levaban a ningunha parte. Eu prefiro a humildade, a tranquilidade, o aguantar difamacións e ao final ter un triunfo, que foi o que fixemos nós. Por lo tanto, moitísimas gracias por seguir esa estrategia fundamental. Y creo que Galicia le ha enviado también un mensaje a España muy claro cuando todo el mundo, lo decíamos ayer, cuando todo el mundo estaba pendiente de lo que estaba pasando aquí, de lo que iba a pasar, cuando había todo tipo de teorías, cuando había todo tipo de deseos y cuando había todo tipo de pronósticos. Creo que ayer dijimos claramente que Galicia le daba un frenazo en seco a Pedro Sánchez y a sus socios nacionalistas, aquí en Galicia especialmente. Aquí en Galicia especialmente. Y dijimos que ni queremos ni vamos a admitir chantajes, por supuesto. Que ni queremos ni vamos a admitir privilegios, no los pedimos para nosotros, pero no vamos a admitir que se les den a los demás. Queremos igualdad entre todas las comunidades de España y, por lo tanto, también igualdad hacia Galicia. Nada de privilegiar a unos para perjudicar a los demás. Queremos entendimiento, si es que entendiéndose es como se consiguen cosas. Queremos responsabilidad, queremos sentidiño y al final lo que queremos es nada más y nada menos que Pedro Sánchez, que los nacionalismos, que el independentismo lo entienda, queremos dignidad, dignidad para Galicia. Y es lo que vamos a defender por encima de todo, y ayer mandamos ese mensaje contundente. Esta mirada hacia Galicia que tivemos durante estas semanas, que no fondo era agradecer, todo o mundo nos observou, todo o mundo sacou as súas conclusións. Me gustaría que as conclusións que se sacaran foran que nós, desde logo, respetamos moitísimo os demais, a todo o mundo merece o noso respeto. Ninguén nos dá envexa, non temos nada que envexarlle a ninguén, non temos necesidade de traer ninguns modelos que poden funcionar ou non. Eu creo que non, noutros sitios, pero desde logo aquí nin iban a funcionar, nin imos deixar que o intenten. Non defendemos que lle quiten nada a ninguén, o que queremos é que non nos lo quiten a nós, queremos que se reparta, xustamente, falando, discutindo e ao final acordando. Creo que a mensaxe que mandamos estas semanas é que sentímonos moi orgullosos do que somos, do que estamos facendo e, sobre todo, con esta maioría, o que imos facer no futuro. Por lo tanto, que nos sigan mirando e que nos sigan tendo en conta. Galicia vai dar moitas alegrías durante estes 4 anos. Xa veredes como sí. A mí me gustaría, e remato xa, que todo o mundo tomara nota, empezando por nós, empezando por o difícil que intentaron poñernos as cousas, como os irresponsables de sempre intentaron conxurarse máis que nunca para que todo nos resultara imposible e como nos sobrepusimos a esas dificultades. Eu vou dicir unha cousa que supoño que sobra porque xa tampouco o iba a ter. Eses 100 días de cortesía que se lle dan a calquer goberno, eu non os quero. Dixemos que íbamos traballar dende o primeiro momento. Supoño que tampouco os íbamos a ter. Non os tuve cando tomei posesión despois de sustituír a Alberto e supoño que agora, despois de todo o que escoitamos en campaña, tampouco nolo iban dar. Polo tanto, como temos un orzamento, fomos ás eleccións co orzamento aprobado. Salimos das eleccións co orzamento funcionando. Salimos das eleccións con moitas ganas de traballar e salimos das eleccións con apoio por maioría absoluta dos galegos. Polo tanto, traballaremos dende o primeiro día sin esperar a que nos teñan que dar ningunha cortesía que tampouco nos iban a dar. Alberto, gracias novamente. Gracias por axudarnos en campaña, gracias por estar hoxe aquí compartindo con nós esta enorme alegría. Hoxe día de celebración, onte o foi, despois de saber o escrutinio, hoxe tamén o será, pero mañán toca traballar. Toca traballar todos unidos, toca traballar o goberno en funcións durante estes días, toca seguir solucionando problemas, toca seguir sendo moi humildes. Aquí non está nada ganado, ganamos onte, pero a confianza dos galegos hai que gañala día a día. E eu, dende hoxe, empezo a gañala para os próximos 4 anos. Moitísimas gracias, gracias de verdade por este apoio. Sodes unha maravilla, sin vos houbera sido imposible. Gracias. Muchas gracias. Queridos amigos e queridas amigas, querido presidente, queridos membros do Goberno de Galicia, presidentes provinciais, alcaldes, compañeiros. Gracias, Galicia, entendo eu que é a frase redonda que é o resumo, na miña opinión, máis correcto, máis apropiado e máis xusto para que acabamos de vivir. Gracias a Galicia por votar estabilidade. Gracias, Galicia, por votar sentidiño. Gracias, Galicia, por seguir sendo Galicia. Galicia non nos fallou nunca. Galicia non me fallou nunca e nós nunca lle imos fallar a Galicia. Eso é, queridos amigos, o que os galegos ben merecen. Efectivamente, Galicia falou con máis claridade que acostuma. Por qué? Porque había que facelo. Porque había moita xente chamada ás urnas, porque se decía que todos iban a traballar para, non para gañar, senón para que o PP perdera a maioría absoluta, porque o programa electoral de todos os partidos que concurrían ás eleccións, salvo un programa de goberno que era do Partido Popular, consistía nunha liña que o PP saque 37 escanos. E, por tanto, Galicia percatouse do que estaba ocurrindo e falou con unha claridade contundente e meridiana. Digo que Galicia falou máis que nunca porque houbo unha enorme participación, porque houbo unha enorme mobilización e porque houbo tamén unha gran implicación. Gañamos como sempre, pero gañamos como nunca. Efectivamente, cando hai cambio político hai unha gran participación. No ano 2005 hubo unha gran participación e nos quedou un escano para a maioría co presidente Fraga. No ano 2009 volveu a haber un 70% de participación e gañamos porque houbo un cambio político, entrou o Partido Popular en esta ocasión, que tamén houbo unha impresionante participación. Todo parecía indicar que podía haber cambio político e efectivamente houbo un cambio político. E houbo un cambio político porque por primeira vez Galicia elixiu ao presidente Rueda como presidente de todos os galegos. Houbo un cambio político incuestionable. Por tanto, con esos 700.000 galegos e galegas que foron ás urnas e que votaron por un candidato, por unha sigla, por un partido, por un equipo, por un programa electoral, con esos 700.000 galegos, Galicia decidiu seguir sendo Galicia e, en consecuencia, seguir sendo un país aberto, plural, cordial, optimista e valiente. Galicia deu unha mensaxe ao resto de España que entendo eu que o resto de España está analizando con interese. Por suposto, Galicia mandou unha mensaxe que é imprescindible en España. Ten que haber terras sin fracturas, sin inestabilidades e sin aventuras. Galicia hoxe é a terra sin fracturas, cunha enorme estabilidade e, por suposto, sin aventuras, máis que aventura de seguir avanzando, de seguir progresando, de seguir sendo máis, de seguir crecendo de forma sana e de seguir mellorando os servicios públicos, que ao final é para que nos pagan a xente é para que os adicamos os políticos. E a pregunta é por que gañamos? Pois gañamos porque gobernamos para todos. E a xente percatouse de que o presidente Rueda do Partido Popular non é un partido en contra de ninguén, Non é un partido que obriga a pensar como pensamos nós. Non é un partido que clasifica en bos e malos galegos. Non é un partido que pon a ideoloxía por riba dos intereses do país e que ademais non é un partido que ten ningún compromiso no despacho con nadie, senón que quere gobernar directamente co resultado das urnas. Esa é a democracia real, a democracia sin intermediarios. A democracia que consiste en recontar os votos e asumir o resultado electoral. Por eso creo, honradamente, que gañamos porque gobernamos para todos e, ademais, porque dixemos a verdade sempre. Podemos confundirnos, sin dúbida. Podemos ter maior ou menor éxito cando nos expresamos, pero non mentimos. Efectivamente, a nadie nos elixe para mentirlle á xente. Pero sabemos que lamentablemente en España hai un goberno que lle mentiu á xente durante a campaña electoral, durante os anos de goberno e durante despois da campaña electoral e dos meses de goberno que leva. Gañamos en consecuencia porque gobernamos para todos, porque decimos a verdade e porque o decía o presidente, traballamos con humildade. Humildade, honestidade e respeto. Cando unha persona ten a confianza de un pobo, ten que ter a máxima humildade, porque o pobo acaba de depositar en el un enorme caudal de confianza. E, en consecuencia, percátase de que non pode defraudar esa confianza, e moito máis se esa confianza é numerosa. Se fora unha confianza cativa, ou se fora unha confianza indirecta a través de outros partidos, pero non, é unha confianza directamente nunha persoa. Nunha persoa que algúns coñecen moi ben, outros coñecen máis ou menos e outros teñen unha expectativa e esa persona automáticamente asume unha gran responsabilidade. E por iso esa responsabilidade equivale á humildade e á honestidade. Na miña opinión, ganamos tamén porque o dixemos sempre, pero é verdad, o Partido Popular de Galicia é o partido que máis se parece a Galicia. Se non é imposible gañar. E é imposible unha maioría e outra e outra e outra e cinco maiorías consecutivas. Eso non se dá en ningunha rexión de Europa. Porque en Baviera ou en outros lugares donde gobernan partidos moi transversais, con moita trazabilidade, con moita antigüedade, sempre hai un momento onde perden a maioría e necesitan de alguén que os apoie. Como lle pasou ao Partido Socialista en Castela-A Mancha, ou lle pasou ao Partido Socialista en Andalucía ou en Extremadura, que gañaba, pero ás veces perdía a maioría e tiña que gobernar con Izquierda Unida ou con un partido similar. Nós levamos cinco consecutivas e, por tanto, erixíndonos no partido que máis se parece a Galicia. E, na miña opinión, a quinta conclusión de por qué gañamos, e esa a pregunta é a pregunta que probablemente nos esteamos facendo, pois gañamos, como digo, porque gobernamos para todos, porque decimos a verdade, porque actuamos con responsabilidade, con honestidade, porque somos o partido que máis se parece a Galicia e, por suposto, porque temos o mellor presidente de Galicia. Porque a xente vota ao partido, por suposto. A xente vota ao programa electoral, por suposto, vota a un equipo, por suposto, pero hai unhos puntos que non sabemos decir cantos son, que poden ser dous, que pode ser un, que pode ser tres, pero son os puntos que desequilibran a balanza e cando un presidente aporta esos puntos, automáticamente se convirte no mellor presidente para Galicia e é verdade, non o decimos nós, o dixeron os galegos e as galegas, o mellor presidente para Galicia é Alfonso Rueda. O dixeron eles. Nós estábamos seguros, eles acaban de confirmalo. Como todo o mundo sabe, Alfonso foi o noso secretario xeral durante bastante tempo, cando estábamos na oposición, que fai moito frío, o podo confirmar, tanto antes como agora. Na oposición todo se ve distinto, pero tamén aprendes moito. Eu creo que un dirixente que non pase pola oposición non será un bo gobernante. Por tanto, digo que foi o noso secretario xeral e o meu secretario xeral durante o tempo da oposición, e dúas legislaturas máis. Foi o noso vicepresidente e o meu vicepresidente durante moitos anos, e tamén o meu sucesor. Pero necesitábamos un día como agora para que todo esto formara parte do pasado. Necesitábamos poder celebrar unha xunta directiva como a que estamos celebrando e vivindo neste momento para facer historia, porque estamos escribindo unha historia. Que se verá coa intensidade nos próximos anos do que foi o Partido Popular de Galicia, pero sobre todo a historia de Galicia, necesitábamos que Alfonso Rueda gañase con maioría absoluta. A primeira vez que se presentaba, sabendo que é moi difícil gañar a primeira vez e facelo con esta tensión na que vivimos durante a campaña electoral, que era unha campaña electoral singular, porque efectivamente a campaña electoral do ano 20, recordades que no último mitin o señor Sánchez se lle estropeou o Falcon. Non tiña ningún interés nesta campaña, porque nunca tuvo interés por Galicia. Pero nesta campaña había un interés adicional. Ademais de Galicia, ademais Rueda, había outro que había que intentar derrotar. E, polo tanto, o Falco nunca lle fallaba. O Falco viña un día e volvía ao día seguinte. En fin, unha broma. Por tanto, queridos amigos, agora podo decir e digo que todo o proceso anterior rematou e que Alfonso Rueda non é un varón con V, é un varón con B. E eu me alegro moito nesta terminoloxía que utiliza o Partido Popular, que sexa un varón con todas as letras e con maioría absoluta. Por tanto, moito ollo con el, moito ollo con el. Eu me sinto feliz de poder decir na Xunta Directiva do Partido Popular que Alfonso Rueda é un varón do Partido Popular en España. Efectivamente, querían hacer un examen nacional sobre esto y tranquilos, nosotros haremos el examen nacional mañana en el Comité Ejecutivo. Hoy es el día de Galicia. No es el día de hacer la valoración del Partido Popular, Partido Nacional, de lo que ha pasado en las elecciones. No, no, hoy es el día de Galicia. Hoy es el día de un gran presidente, el presidente Rueda. Hoy es el día de un gran partido, el Partido Popular de Galicia. Sois un ejemplo para todos. Y es que ayer por la noche en la sede del Partido Popular, como os podéis imaginar, todos los presidentes autonómicos, los grandes alcaldes de España, los grandes referentes políticos del Partido Popular estaban todos viendo el resultado electoral. Y aunque algunos se precipitaron dando la enhorabuena a las 8 de la tarde, al que yo intentaba contestarle, aún queda mucha noche para sosegar el ambiente, lo cierto es que vimos un apetito voraz para demostrar lo que el Partido Popular ha sido y es para Galicia. Se ha hecho, queridos amigos, una gran transición al Partido Popular de Galicia. Y no son fáciles las transiciones, son muy difíciles, porque había que elegir en muy poco tiempo, porque lógicamente la gente tiene todo el derecho del mundo a poder presentarse a un congreso con tiempo y haciendo una campaña, pero teníamos una gran responsabilidad. Y es que esta semana, esta, no otra, no ayer, no la siguiente, esta semana, se va a cumplir 2 años desde que el Partido Popular Nacional convocó un congreso extraordinario. El 22 de febrero, si no recuerdo mal, el día anterior al inicio de la guerra de Ucrania, resulta que a los señores del PP tenemos un atasco en nuestra organización y yo aquella noche estaba en Génova y se decide convocar un congreso extraordinario. Para mí no hay ninguna fórmula mejor que celebrar estos 2 años con la mayoría absoluta de Alfonso Rueda en Galicia. Es el máximo de las celebraciones posibles. Querido Alfonso, has sacado matrícula de honor en tu examen, hay que reconocerlo, creo que todo el mundo lo ha puntuado así, y esa matrícula de honor ya forma parte de tu biografía y forma parte de la biografía de todos, porque esa matrícula de honor, como es lógico, todos la estamos saboreando. Yo solo quiero decir que hemos ganado una vez más contra todo y contra todos. Hemos ganado a la irresponsabilidad del partido de Sánchez, que se abrazó y se encomendó al nacionalismo gallego. Hemos ganado a todas las mentiras, a todas las manipulaciones, a todas las insidias, a todo el barro volcado durante la campaña. Hemos ganado a los que querían que esto fuese un plebiscito de liderazgos. Y Galicia, como siempre, votó por Galicia y desde Galicia dio un ejemplo a toda España. El gobierno quería hacer de estas elecciones un problema electoral del PP y ha sido una gran oportunidad política para España. Nuestro partido ganó. El partido de Sánchez se estrelló. Y los partidos del gobierno, la señora Díaz, etcétera, pues no sé dónde están, salvo en la irrelevancia política más intensa. Por tanto, Galicia, una vez más, con su carácter, con su forma de entender la vida, con su forma de mandar mensajes a la gente, pues los españoles ya saben que si concentran el voto en el Partido Popular, frenamos al independentismo y arrinconamos al sanchismo. Ya lo hemos comprobado. Esta es la receta. Concentre usted el voto en el Partido Popular, frenaremos al independentismo y mandaremos a la irrelevancia más absoluta al sanchismo. Este es el mensaje de Galicia para todo el mundo. Y Galicia ha enseñado a Sánchez lo que piensa de su gobierno. Amigos, Galicia le ha enseñado a España cómo demostrar con sentido común, con una gran altura política, sin dejarse intoxicar por el ruido, teniendo una propia opinión, somos capaces de derrotar al sanchismo y a todas sus terminales, que os puedo asegurar son muchas más de las que os imagináis. Hemos sido atacados por la izquierda y por la derecha, y solo hay un vencedor. Ni el BNG, ni la UPG, ni Podemos, ni Sumar, ni Restar, ni el Partido Socialista, ni Vox han ganado las elecciones. Las elecciones la ha ganado el Partido Popular de Galicia y Alfonso Rueda. Eso es el resultado de las elecciones. Absolutamente. Yo sabía perfectamente que se me iba a juzgar en el caso de que el Partido Popular, mi partido, el Partido Popular de Galicia, no consiguiese la mayoría absoluta. Lo sabía desde el primer instante, antes de ser convocadas. Lo sabía perfectamente, pero he participado en todos los actos que me han mandado. Creo que fueron 40 actos entre comidas, paseos, mítines, cafeterías, gasolineras, bares, todo lo que aprendí otra vez, que es la bonomía de este pueblo, que es el abrazo que te pega un gallego cuando te ve en cualquier lugar, una semana de buen tiempo, otra semana de buen tiempo, Galicia 100%. Pues he participado en todos ellos y ¿sabéis por qué? Porque entiendo que es mucho más importante que se desgaste el presidente del partido a que se desgaste el partido al que pertenece. Y es mucho más importante que se desgaste el presidente del partido a que se desgaste nuestro país. Y por eso volvería a hacer lo que hice, sabiendo la oportunidad y también los riesgos que asumía viniendo en esta campaña y comprometiéndome, cómo no, comprometiéndome con mi partido, con mis compañeros y con mi gente. Y es que la mitad de esta legislatura la asumí como presidente de la Xunta de Galicia, la otra mitad la asumió el presidente Rueda. ¿Qué ocurriría si yo no vengo aquí a defender lo que hemos hecho entre todos? Es curioso, nuestro amigo Besteiro, que en paz descanse políticamente, digo que empezó a decir esto, Feijóo no viene y resulta que entonces dejan solo a Rueda. Y yo decía, coño, pero este no le han pasado el planning de campaña que me han pasado a mí. Porque, amigos, yo estoy aquí porque es mi deber. Pero no solo porque es mi deber, sino porque es mi vocación. Y mientras sea presidente del partido, todo lo que ocurre en ese partido me dolerá. Como creo que le dolía y lo asumía cualquier presidente nacional del partido. Y cuando algunos de los que estéis aquí os toque la responsabilidad en la presidencia nacional del partido, veréis las cosas probablemente de otra forma, pero las complementaréis con la forma que lo habéis visto desde aquí. Y esa es la ventaja de haber estado en la cara A y en la cara B del single o del disco. Ya sé que ahora se vuelve a llevar el vinilo, por lo tanto no me llaméis antiguo, porque se vuelve a llevar los vinilos, me he enterado. Finalizo ya, amigos. Presidente, Le agradezco mucho a la directora de campaña, no sé si lo he dicho en público o no, a mí me lo ha dicho, que ya estáis pensando en las elecciones europeas. ¡Qué buena noticia! Es una excelente noticia estar pensando ya en las elecciones europeas. Y por si alguien quiere echar una mano, yo creo que a Rueda le van a llamar. Pues vete preparando, Alfonso, porque va a haber elecciones vascas antes de las europeas. Estamos aquí al lado, la transcantábrica funciona. Por tanto, ahora que ya eres un varón con V y con B, pues prepárate, porque te vas a pringar en las elecciones vascas, vas a ir a los pueblos de Euskadi y vas a ver realmente cómo Galicia es un modelo para exportar. Hoy lo decía el presidente del Partido Popular de Euskadi, Javier de Andrés. Se miraba en este partido que habla dos lenguas, en este partido que siente la cultura gallega porque somos producto del pueblo, en este partido que nació en las aldeas, en este partido que tiene militantes, representantes, simpatizantes y votantes en todos los lugares de Galicia. Y es que es un escándalo ver el mapa que se veía ayer. Era todo azul, a veces un poco pálido, pero de forma absolutamente extraordinaria. Muy poco pálido, pero es azul intenso. Y con tres o cuatro manchas rojas para acreditar la preponderancia del azul. Galicia, unha vez máis, dirixiuse aos galegos en palabras. E Galicia dixo unha vez máis de forma contundente, como falan os que teñen carácter e principios, que é votando. Con esa democracia inapelable que son as urnas. Mirade, eu tamén quero agradecer a todos. Vexo desde aquí alcaldes e alcaldesas que visitei e que fixemos uns mítines fantásticos. A verdade, Alfonso, é que me din conta na última semana que isto era imparable, pero sabía que no era fácil. Nunca nos lo ponen fácil. Sabía que lo que no sabía yo es que el Partido Socialista se haya entregado al nacionalismo. ¿Quién ha visto y quién ve al Partido Socialista? ¿Quién ha visto y quién ve al Partido Socialista? En nuestra época era al contrario. El Partido Socialista sacaba lo que sacaba ahora el bloque y el bloque sacaba lo que sacaba el Partido Socialista. Y ahora resulta que están entrando en la irrelevancia política. Pero en la irrelevancia política no solo en Galicia, sino en buena parte de las comunidades autónomas. Y todo para salvar la presidencia del gobierno. Entre la presidencia del gobierno y el partido, yo prefiero el partido. Y entre la presidencia del gobierno y no tener compañeros que sean presidentes de comunidades autónomas, yo prefiero tener a los presidentes de comunidades autónomas. Porque cuando eliges tú y por encima de nadie tú y nadie más que tú, automáticamente pierde sentido la política y los intereses generales. Concluyo, pues, agradeciéndole a todos los que habéis hecho posible este triunfo. Y quiero agradecerlo de una forma muy especial. Creo que el Gobierno de la Xunta de Galicia ha trabajado no mucho, sino muchísimo, y lo ha hecho, y conozco ya a la mayoría de los consejeros de España, por razones de trabajo y por razones de reuniones que mantenemos de coordinación en Génova. Creo que Galicia tiene un excelente gobierno y le agradezco todo lo que ha hecho. Y quiero agradecerle también, por supuesto, a la directora de campaña y a cuatro personas que son las que nos han dirigido, como siempre. El partido tiene una estructura provincial y Elena, que sigue teniendo el mejor resultado, y eso, mis respetos, doña Elena Candia. Y, por supuesto, Diego Calvo, que era muy, muy difícil mantener el 13, y la verdad es que todavía, dice el presidente, que hay alguna posibilidad de subir. Me parece muy complejo, pero lo cierto y verdad es que Coruña ha tenido un comportamiento excepcional. Lugués, que yo le decía a Alfonso, y Alfonso me comentaba, si tenemos el 11 en Pontevedra está la mayoría absoluta asegurada. Era muy difícil tener el 11 en Pontevedra. Y muy difícil porque acabamos de coger la Diputación y porque allí ya sabemos cómo se funciona, ya lo sabemos. ¿Cómo se funcionaba, perdón? Ahora empezamos a ver cómo se funciona de nuevo. Y, por supuesto, al que acaba de llegar, aunque bueno, un poco menos tiempo que Luis, que es, perdón, que Lugués, que es Luis Menor, que ha hecho un trabajo excepcional en la provincia de Orense, y yo quiero agradecérselo de forma contundente. Bueno, queridos amigos, tenemos un gran presidente y, como decía ayer Rajoy por la noche, cuando tuvimos una conversación, que estaba feliz, lo acaba de decir ahora Alfonso, pues me decía con esa sorna característica, dice: oye, es que es muy importante ganar la Xunta, porque mira, para mí es muy importante que el alcalde de Sanxenxo sea Telmo, aunque esté en contra o a favor de él, es lo de menos. Y es muy importante para ti que el presidente de la Xunta sea Alfonso. ¿Te das cuenta la importancia que es ganar en Galicia? Le dije: presidente, ¿qué razón tienes? Bueno, queridos amigos, Alfonso, enhorabuena. Gracias, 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 gracias. ¡Viva Galicia! Muchas gracias.